Concepción Arenal. Queremos contarvos a historia dunha gran muller que naceu hai 200 anos, nun tempo nun que as mulleres non tiñen dereito, nin tan sequera a ir á escola. Concepción Arenal naceu en Ferrol no 1820. Este ano celebramos os 200 anos do seu nacemento. Aos 9 anos quedou orfa. O seu pai morreu no cárcere por defender as súas ideas. A súa familia marchou de Ferrol para Cantabria, onde vivía a familia do seu pai. Aos 15 anos trasládase a Madrid, xa que a súa nai quere que o vaia con súa irmá a un colexio para señoritas. Concepción ten 15 anos, moita curiosidade e unha gran devoción polos libros. Aprende francés e italiano pola súa conta. Quere estudar, pero a súa nai non está de acordo. As mulleres non poden estudar, iso é só cousa de homes. Asisto ao Colexio Tepa, unha escola onde ensinan as nenas de boa familia a comportarse en sociedade. Concepción está decepcionada porque ela non quere aprender a bordar. Quere aprender filosofía e ciencias, pero non se rende e busca libros na biblioteca da súa familia e aprende ela só. No ano 1841, Concepción quere ir á universidade, pero as mulleres non poden asistir ás clases. A lei non lle permite. Ten unha brillante idea, así que disfrázase de home e asiste ás clases de dereito sen decirle a ninguén que é unha muller. Foi descoberta e o reitor deixou-na asistir como ointe, pero cando matou os estudos non lle deron ningún título. Asistiu á universidade durante 4 anos. A cidade coñeceu ao seu futuro marido, Fernando García Carrasco. Fernando era un home adiantado ao seu tempo e trataba a Concepción como a unha igual. Concepción volveu a vestirse de home para poder acompañar ao seu marido a charlas e a debates políticos e literarios en Madrid. Anos e Concepción resolve que quere ser escritora. Escribe teatro, fábulas e zarzuela. Tamén colabora con periódicos escribindo artigos que firma o seu marido ou o seu fillo, xa que ela non pode escribir na prensa por ser muller. No ano 1857 morre seu home e volta a Cantabria cos seus fillos. Faise amiga do violinista Jesús de Monasterio e adica o resto da súa vida ao traballo humanitario. Tamén a nomean visitadora de cárceres, un traballo reservado para os homes. Escribe varias obras sobre a situación das mulleres na súa época como La mujer del porvenir, estado actual de la mujer en España, La mujer trabajadora. Defende o acceso libre da muller á educación e critica que as traballadoras da industria cobren menos que os homes.
Concepción escribió: «Es un error grave y de los más perjudiciales inculcar a la mujer que su única misión es la de esposa y madre. Lo primero que necesita la mujer es afirmar su personalidad independientemente de su estado y persuadirse de que, soltera, casada o viuda, tiene derechos que cumplir, derechos que reclamar, dignidad que no depende de nadie». Como se nos somos yo en Vigo, 73 años. Gracias, Concepción Arenal, por poner en marcha una revolución que llega hasta los nuestros días. Gracias a mujeres valientes como a ti, hoy las nenas asistimos a escuela igual que los nenos.